Estamos noutro baluarte, neste caso de Santiago. Xa sabemos que forma ten un baluarte, incluso poderíase dicir que este é igualiño ao anterior, pero para que serven os baluartes? Este tipo de estruturas da arquitectura militar comezou a desenvolverse nos séculos XV e XVI, épocas nas que a artillería tivo un proceso de evolución espectacular, construindo canóns máis potentes e precisos. As vellas fortificacións medievais, con torres de pedra e plantas rectangulares, eran vítimas destes avances, ao tempo que apareceu un novo problema: o retroceso producido ao disparar estes grandes canóns era demasiado para os deseños medievais, producindo desfeitas no propio interior da fortificación. Cos baluartes xerábase un espazo que evitaba o risco de colisión dos canóns e os muros interiores do forte, e no peor dos casos, o canón frearía no cabaleiro. Alén disto, cos baluartes aumentábase a zona de disparo dende a fortificación, todo vantaxes, e así foi que os baluartes se incorporaron á arquitectura militar e por todo o planeta podemos atopar fortes con baluartes semellantes ao de San Lourenzo. Se dende o baluarte anterior tiñamos unhas boas vistas do Miño e de Vilanova de Cerveira, dende este a cousa segue a mesma idea. Vemos o río, Cerveira, e a altura da Ponte da Amizade está o forte de Lobelle, tamén visitable. Temos que pensar que este forte de San Lourenzo non é o único forte que había en Goián. Indo cara a vila, na capela de San Roque, estaba o forte de Nosa Señora da Concepción, construído polo exército portugués no ano 1663 xunto a outro forte, chamado das Chagas. O forte de Nosa Señora era moito máis grande que o de San Lourenzo, só que estaba construído en terra, ao igual que o de Chagas. Naquel tempo, case no mesmo emprazamento do actual forte de San Lourenzo, había outro forte máis pequeno, o forte da Barca. Antigamente Goián era chamado a Barca de Goián, de aí o nome do forte. Este armazón de fortificacións, xunto á Torre dos Correa, onde hoxe está o Pazo dos Correa, e a Torre dos Ratos, onde a Ponte da Amizade, xusto en fronte do Forte de Lobelle, conformaba unha rede defensiva que se comunicaba a base de trincheiras, e mesmo unha ponte de barcas entre o que hoxe é o Forte de San Lourenzo e o Parque do Casteliño, en Vilanova de Cerveira. A continuación baixamos cara ao interior do forte para saír pola chamada Porta Falsa, aquela porta pequeniña que vimos antes.